aproveitando que este 2021 é ano santo, a editorial Hércules traínos unha reedición da obra de Pepe Carballude de Como Santo dos Croques se fai peregrino. Un libriño dirixido a un público xuvenil que fora galardoado no 2002 co Premio Barco de Vapor e que agora pois, volva a estar da actualidade. Non? A historia comeza cando un sarxento reciben un aviso de que se ve moito barullo na catedral e acuden ali, dous quedan na porta e un entra. E o que entra ve como o mestre Mateo se... non sei como decir a expresión, non pasa de convertirse a pedra a convertirse en home outra vez, non? En persoa real. O principio el non lle creen, pero a partir de aí, pois, con moito humor e con moita retranca, este mestre Mateo, revivido, vai xunto con un dos anxos trompeteiros, que tamén está no Pórtico da Gloria, e máis con outro personaxe un pouco máis sinistro, van facer pois, o Camiño de Santiago. E van chegar a Santiago, a pesar de todos os contratempos que van a topar, pero bueno, penso que sirve para coñecer o Camiño, e para coñecer un pouco a historia do mestre Mateo, porque tamén nos falan del dentro, nos dá datos sobre el, e ao mesmo tempo, pois, pasar unhas boas oriñas de lectura, con humor, sobre todo.